O PP de Noia anuncia que non apoia os orzamentos municipais para 2026. Os populares denuncian unha caída do investimento e unha suba das taxas e acusan ao goberno local de falta de xestión. Segundo o Partido Popular, as contas presentadas polo goberno do PSOE e a Marea reducen en máis dun 60% o investimento respecto a exercicios anteriores, pasando, segundo din, de máis de 2 millóns de euros a menos de 900.000. Poñen unha caída do 60% da inversión en Noia, tendo en conta que os últimos orzamentos aprobados polo goberno do Partido Popular supoñían un investimento de 2.400.000 euros e estos supoñen un investimento de algo máis de 800.000. Tendo presente, ademais, que parte deses investimentos que se recollen nese capítulo son actuacións, proxectos ou investimentos que xa estaban aprobados por parte do goberno do Partido Popular e do Noia. O seu portavoz, Santiago Freire, critica que non se inclúan partidas para proxectos que considera fundamentais, como o centro de día para maiores da Chaínza. O certo é que nestes orzamentos non se contempla nin un solo euro para un investimento tan importante e un investimento no que noutros momentos alzaban a voz e decían que tiña que levarse a cabo e agora, cando teñen responsabilidade de goberno, pois non contemplan nin un solo euro. Os centros educativos, afirman, tampouco recibirán ningún tipo de investimento. Tampouco se contemplan nin investimentos en materia educativa. Ao longo dos últimos anos nos realizamos distintos investimentos en colaboración ca Consellería de Educación que posibilitou que no Concello de Noia, nos distintos centros educativos, se investiran máis de 4 millóns de euros entre fondos aportados pola Consellería de Educación e fondos aportados polo Concello. Por tanto, demostra unha ineficiente xestión. Os populares aseguran que, mentres cae o investimento, incrementanse as taxas municipais en preto de 274.000 euros para a veciñanza. E, así mesmo, recalcan que ao analizar en profundo estes orzamentos chamoulles a atención que os proxectos que se mostran detallados son, segundo din, aqueles que xa deixaran xestionados dende o anterior goberno de Santiago Freire. Queremos poñer de manifesto estas cuestións e seguiremos demostrando que o que fixeron ao longo destes meses foi executar investimentos e actuacións que xa tiña conquerido o Partido Popular, que xa estaban, digamos, ou aprobadas ou licitadas e axudicadas en moitos dos casos, e en outras estaban xa eses investimentos comprometidos con outras administracións, como foi a reforma do Coliseo Noela, as actuacións de ampliación no polígono da Auga Levada, as actuacións que supuxeron un investimento de máis de 400.000 euros na pavimentación do vial que vai a Ponte Nafonso, ou a propia actuación de pavimentación no interior de Boa, que supuxo un investimento de cerca de 50.000 euros, as reformas que se fixeron na Casa Consistorial, no Concello e demais, son todo investimentos que xa estaban xestionados polo noso goberno. Ademais, o PP tamén sinala que moitas das partidas recollidas nos orzamentos son xenéricas e carecen de proxectos concretos que as respalden, e acusa ao goberno local de basear a súa acción en propaganda sen planificación a longo prazo.